Moitas grazas a vosotros. Bo Nadal, unha aperta. Loviño. Importantísima. O traballo nos Están aí, hospitais, os servicios de emerxencias Médicos, tamén. médicas, enfermeiros, enfermeiras. Claro que sí. Sempre que hai vocación en algo... E a xente que traballa nas ambulancias. Sempre que hai vocación ves unha alegría na xente. Nas Incluso peaxes, bomberos, nos a aeroportos, policía. moitísima xente que traballa. Hoxe, como está a traballar a xente na cociña, que eu escapeime un pouco, Raquel Atanes, como vai o noso polo? Mira, contra todo pronóstico, aquí o temos a miña costa. Non quero desvelar nada, porque o que quero é calar bocas. Isto xa vai collendo forma. Pero a verdade é que preciso mans, Juan, así que non estaría de máis que viñeras aquí, porque agora toca preparar a gornición, o acompañante. Eu xa estou aquí adiantando cousiñas, pero vinde para que se facedes o favor, teño que dicir, para ser xustos, que o bacallao de Xulio a Resende que Ah, que sí. alimenta. Ah, que sí. Ten un pintón, a verdade é que sí, a verdade é que sí. Eu se toca a gornición tamén. Sí, non? A túa tamén é bastante Sí. sorprendente. Eu falaba Sí, sí, dese sí. bacallao típico con coliflor, pero desta volta é sorprendente, Xa verás que ben queda. É sorprendente. Nós tamén temos Sí. que empezar aquí coa gornición, pero penso que o polo xa debe estar case. Sí. Aquí. Mira que boa pinta. Tú que lle botando un ollo dende ali, eu creo que Sí, forno anda. está, Mira, toma, que isto queima, Claro. Que, Robert, agora que? Vaya drama, que ven aí. pinta. Vaya drama. Atención. Que vaya drama, cuidado, Vai- cuidado. Agarra que En duerma. honor a miña familia. Bueno, porque o polo era bon, o polo a ser bon, Oh, da igual o que lle non metas. nada, é unha receita Bo país, bo familiar. polo. Perdona, un que lle éxito. botache sal por riba unhas nécoras, Pero como lle botei? Un estilazo. Con estilo, así. Veña, Cuidado, Juan, non te fagas dano. agora non a podemos pifiar, Juan? Son películas, Modiño, Bueno, Modiño, bueno, bueno. que pinta ten o polo. Aí está. Pois aquí un papeliño. Buah, está bonito, ¿eh? Está bonito, está dourado, está bonito. crocantiño por Biches. aquí. Vamos a dar un cuarto, podemos dar un cuarto, para ver como está. Vale, Sí. pero non mostrades, A ver. A ver. A ver. Con A amor, ver se está cociñado. Eu penso que sí, non? Se estivo o tempo que tiña que estar. Está feitiño? Por favor, Roberto, non nos estrague lo Ah, polo. ten boa pinta, ten boa pinta. ¿Qué? Ten boa pinta, ¿Qué? Pintazo, Está cociñadiño, Pintón, sí, señor. Increíble. Cociñadiño. Por aquí seguimos coa guarnición, mentre Xulio está xa case Hai que ir rematando ver- o bacallao. Roberto, contrólame aquí a Xulio que o polo está listo. Non te preocupes O polo polo está. Polo probar. Polo probar, Dalle, a ver que che Cuidado, non te parece. rimer moito, Juan. Polo a Non te rimer receta de moito. Raquel Atanes. Polo, como era? Polo... Polo do país recheo. Aí está. Especial da miña familia. Roberto Vilar. Que tal está? Tratando. Espectacular. Sí. Xa o vaya por dixen, Dios. ai, Vaya que por ben, Dios. maravilla. Vamos, Antes. Juan. É a historia da miña vida. Sempre teño contrincantes vos. Bueno, mira, No, pero con polo era bon. Entonces, claro. eu vos explicar así rapidamente o que fun facendo, vale? Vale. Aparte de poñer todo perdido de carne de choricero. Bueno, iso que ten a cociña, Que hai? mancha. Aquí está a cebola pochadiña e botella ahora a carne de choricero, vale? Este é o que vamos triturar. E aquí teño os froitos secos, as pipas, as abelás e o millo, ves, con un poquinho de manteiga e as pataquiñas que estaban cocidas previamente. E agora botamos aí a nosa coliflor. Que apuñache 3 ou 4 minutos, Está non? 3 ou 4 minutos de escaldada escaldar. só, e agora botamos aí un poquinho de verde, temos... Se mo moves ti aí, Roberto, Espectacular. agradezo, que senón estes son capaces de levar o mérito. E así, mentre eu por detrás túa, mira que guarnición máis Que sinxela. fai Xulio, na cocina sempre hai que avisar. Se vas por diante ou vas por Claro, detrás. hombre. Sempre. Mira, e agora isto vou meter neste vaso mezclador. E vamos ter unha salsa espectacular. Eu é das miñas favoritas esta, O se ten unha pintaza A tamén. vizcaína, verdad? E a recende, mira que ben a recende. A carne de pimiento. Vou tener para aquí para non salpicarte. Pois está Super patacas, sinxela, é patacas. simplemente pochar allo, pochar cebola e botaría carne de choricero. Vamos alá. Machacas todo para a salsa. Mira que cor máis bonita ten. Vamos a dar un pouco máis de caña. Home, a receta parece complicada, pero bueno. É Eso, meter o bacallao no forno, facer a claro, salsa é e super- meter aquí as patacas É super doada de cos facer. piñóns, cos abelás, Mira. cos froitos secos, a pataca, a coliflor escaldada. Mira, o bacallao con coliflor en Galicia sempre gusta. Pero bueno, non ten por que Pero ser isto é sempre superior, cocido. Isto ten moi boa pinta, Non ten que ser sempre cocido. Mira, entón iso vai ser a nosa base do prato. Que Esta. Vamos a ir, sí, mira, se me deixas un Podes dar segundinho, xa, vamos a ir colocando xa tes, por aquí. Isto está, sí, sí. Sí, sí, ben, mira. ben ves que rápido, mira, que colocamos Pintaza, así. É como ule, Pintaza. E ule super ben. E vas a colocar o bacallao ali, Claro, ahora vamos a colocar o bacallao. Porque isto todo podemos le non? O deixar bacallao xa canto fieche no forno? 8 minutos. Vale. E ahora podemos deixar isto xa todo montado e darlle un golpiño de forno. Ah, amigo. Mira, Ca salsa, non? ca salsa, eso Claro. é, mira. Mirade que pinta, Vamos ir poñendo o bacallao. Pero gustame porque Xulio Espectacular. cociña para moitos. Claro, porque somos... Qué ao final maravilla. non sei se me chegará porque ven meu cuñado. Ven, Xa veo estamos final. rematando. Mira, e ahora con unha Tremendo culler. emplatado. Gracias.
É que isto xa é outro nivel, claro. No, mira, botamos un poquinho desta salsa. Mira que salsa fino. espesa. Salsa vizcaína. Salsa vizcaína. Cada unha salsa que lle guste. lle gusta Claro, outra a que máis salsa, nos guste, non. unha salsa verde, o que queiramos. Que teña hoxe bacallau, pode darlle unha voltiña a receita Eso con é. este Isto callada toste. tamén vai ben, Claro, esto védelo así moi espeso, vamos a colocar un poquinho así. Védelo moi espeso, pero tan pronto rico. empeza a soltar agua bacallao, vamos a meter un meneo e isto nos queda moito Sabes máis que me fluido. recorda a salsa? A unha romesco. Tamén. Sí, señor. Tamén, ten o que esa- pasa é que... esta Ten sabe- pintazo sabe de menos Xulio, a- pero, Xulio, Sí, falta algo máis? decoramos. Vale. Os toquiño, pequenos retos secos que crocante. teñamos E por isto ao aquí. forno un par de minutos e xa E listo, espectacular. estaría listo. Guau, Eso vaya é. pedazo Vale, de pero plato. non os parece? temos que botar unha man Seguimos que anda aí, chega máis xente. Que- Vale, A ver se nos facemos chega. unha pausiña de contado. Quen será? Probamos isto, rematámoslo o polo e vemos quen está na porta. Vamos. Bon Nadal! Bon Nadal. Temos, Robert, que trouxo el o marisco. Temos. Faz o que che dá a gana, pois temos. Listo. Veña, temos reto, a ver quen cociña o mellor marisco. Roberto Vilar e a súa receita especial de nécoras ou aquí No, especial vai ser. Begoña, a supermaster da cociña galega con todo este marisco que trouxo. Juan, a tarde promete e non fixo máis que empezar, Claro que sí, que nos encanta a competición. Imos facer unha cousiña, facemos unha pequena pausa Sí. e Roberto e Begoña enfróntase nun duelo sen precedentes nos fogóns. Nesta tarde de amor e panxoliñas, os presentadores queren darlle unha volta ao prato. Pero será boa idea enfrontarse a Xulio Mato e Begoña Vázquez o día de Noiteboa? Sairán escaldados ou seralles pan comido? Botámoslle un par de nécoras e cociñamos contra os mellores. Oxe, no quen anda aí. Onde adoita estar a nécora? A veces está no limpo, a veces na beirada, pero o máis normal é que estea na pedra. Como facedes a selección das nécoras? Que sea duriña, que non estea ovada, e que dé o tamaño. A partir de aquí para arriba, todo vale. Canto podemos chegar a pagar pola nécora? Pasará fácil de 100 en lonja. Despois no mercado, non sei o que alcanza, o porcentaje que lle metan os intermediarios, claro. Nos levamos esta temporada, este mes, máis dedicados ao camarón. O camarón dá máis cartos que a nécora habitualmente. Isto é un manjar que non está para todos os bolsillos nestas épocas. Pois xa estamos de volta de contado, vemos como lle foi a Alba na captura das nécoras. Pero agora xa temos todo preparado para o gran reto culinario, a gran batalla entre a raíña dos fogóns, Begoña Vázquez, e o comandante do marisqueo. O príncipe, a raíña, o príncipe, non lle des voltas. Comandante do marisqueo a pé, Roberto Que tal? Vilar. Non meterse, non hai que insultar, vale? Vamos a Duelo intentar entre- luchar, pelear, listo. Duelo entre ameixas e nécoras. Mirad nécoras. A ver, a túa receita das nécoras. Mira como é? nécoras tan vivas. Tan vivas, non ves? Mira, No, non están nécoras. Mira a nécora como se move, mira para aí a nécora como se move. Aí está. Tan vivas. Non están moi vivas, pero están vivas. Vai a ser así toda a receita. Tú que queres? Que queres ahora mismo? Queremos coñecer a receita, Vale, a famosa vale. receita de Roberto Vilar das nécoras. Explico? Sí, venga. Haberá moita xente agora que hora é? Bueno, agora que sí. Que estará ahora mismo na casa que ten nécoras, tedes nécoras aí. E dicen, hai que cocelas. Van un rollo, porque pois hai xente que toma a nécora fría, xente que a toma quente. Esta receta é facilísima. Así? É nécora. Necesitamos 2 ingredientes. Vale. Nécora, aí a temos aquí as nécoras. E sal, sal gorda. Que mangante. Espérate. A nécora da igual que seña boa ou mala. O sal ten que ser bo, ten que ser de calidad. Non lle hai que chorar ao sal, vale? A nécora dá máis ou menos igual. Pero vemos que é sal gordo, non? Sal gorda, sí, Vale. sal gorda, vale? Estos son os ingredientes, nada máis. Nécora, sal gorda e un forno a 220. Sí, 220. complicaches, Está No, complicada pero a isto non é cousa. tan fácil como parece. Ahora, cando desarrolle, Bueno, cuidado, cuidado, que vos sempre lle das voltas ao prato, nécoras ao forno. Fixéchelas algunha vez? Fíxenas algunha vez, sí. Así? Para mí o máis importante, claro, as pobres teñen que estar mortas, non poden estar vivas porque senón andan polo forno. Sí, Pero- é moi desagradable ver a nécora polo forno. É moi triste. É moi Sí. triste ver a nécora polo forno. Entón hai que matalas. Como se mata a nécora? Para que non sufra. Begoña? Bueno, pois vámoslo explicar. Para que non sufra a nécora, digo. Como se Auga, mata? auga templada,
un pouquinho de vinagre. Sí, eso es que E xa está. É certo. Entonces, eso xa vai Anestesia, queda como vai anestesiada. adormecendo e non lle facemos... E a nécora está estudiado, non ten dor ninguna. No. No, científicamente. No nos vamos a meter aí. Científicamente, Sí, sí, sí. sí. Vale, Tal vale. cual. Entón, a nécora está morta, temos a nécora e temos o sal. Repito, a nécora da igual como seña, da igual. Non se maten ca nécora. Pero o sal non lle choredes, O sal que seña o bon, o sal. Sí, Vale, no, pero- si xa se ve que desalaron se NaCl. Intuimos que non ten moitos pasos a tua receita, non? Ten lío, Sí? ten lío. Sí, Como sí, comezamos, sí. entón? Ah, tú queres que faiga xa ahora? Bueno, mira, venga, vamos a ver, mira. Primeiro faiselle unha cama. Nécora femia ou macho? Iso cada un o que lle guste. O que lle guste femia, me femia, o que macho, macho. A mí gusta máis o macho, pero bueno, xente que lle gusta máis. Eu tamén son de amigos do máis o macho. Depende da época, non? Tamén. Bueno, pero a min, por exemplo, tamén no centro tamén me gusta máis o macho ca... Sabes? O sabor é moito máis intenso. Máis bravo. Cantas queredes? Home, fainas todas. Efectivamente, Sí, sí. É importante. Sí. A pata para arriba. Tú xa pensabas que ibas ca pata para baixo. Eu pensei que sí. É que eres moi tonto, No. Isto vai Nunca ca o vi pata en para arriba. receita. Vai ca pata para arriba, así, vale? Colócanse así, na camiña. Home, teñen boa pinta, mira que azuliño teñen. Sí, sí, sí. Son todos machos, Pero que quere decir? Macho é porque ten así, Mira, como triángulo aquí. solo esta é femia. Aquí, isto quere dicir que é macho. E esta é Esta é femia. femia. Esa é femia. Esta é femia, de aquí. Sí. Ves? Vémolo. Ahora, que non sabía eu do azuliño, Begoña. Sí. Estas son gallegas, Son gallegas, son. Sí, sí, sí. Son. Vale. Ahora ven para min o que é o complicado este plato. Porque hasta ahora, máis ou Más menos, complicado. de momento, dices tú... Queres facelo xa ou prefires te concentrar e que nos explica algo Begoña do seu Ahora, o plato? que hai que facer ahora... Sí. Vai vos sorprender. Vale, Sí. vamos con Begoña. Vamos entón. Véselle. A ver as ameixas de Begoña como van. Bueno, A ver. mira, vamos a empezar... Que mira, ameixa é? Unha ameixa babosa. A min gustame moito a ameixa babosa. Vale, pareceme unha das Pa máis facer a ricas. mariñeira. Para facer a mariñeira. Porque teñen moi boa textura, moi bo sabor. Ajá. Vale. Neste caso, pois eu sempre intento que sean galegas, non? Que estiñas en agua? Sí, un pouquiño... Para de babar, non? A ameixa ten que pasar sempre por depuradora. Pero sempre é bo que lle botemos un pouquiño de auga, non ves así que queda un pouquiño turbia a auga. Sí. Vale, un pouquiño de auga e un pouquiño de sal para que dervaven Per un pouquiño media hora, máis. sí. Sí, un pouquiño antes de A min dixeronme que facelas. para soltar todo máis rápido con gaseosa. Sí, Tontería bueno, máis a ver, grande, eu por creo favor. que millor é botarlle agua e un Estou pouquiño dicindo de que me sal. dixeron a min. É que é unha E xa tontería, está. Juan. Non optas pola gaseosa? Eu por a gaseosa solamente opto para o bacalao. Porque o bacalao, para desalar un pouco, sí que lle vai ben un pouquiño de gaseosa. Porque ten azúcar, entonces desala un pouquiño antes. Que vai ser? Que a salsa, que é o importante ao final. A salsa, claro, aquí en cada casa hai unha salsa. E xa pido perdón porque depois vai haber alguén No, no, por calle para, que me vai dicir eso non se fai así. Eu cando vou a un restaurante me dicen temos ameixas á mariñeira. Pero como son? Claro. Dime como son, porque en cada sitio son distintas. Hai nas en salsa verde, hai nas con No, pero a colorante. salsa é distinta en cada sin sitio. colorante, Iso é certo. con cebola solo, con cebola de tomate. Neste caso vexo que tes cebola, Sí. dúas cebolas, tomates, pemento vermello, allo... Eso non, eso son é ceboliño, pero é para despois. É unha decoración. Ceboliño tenro. Confirma, doutor. Mira, vamos facer primeiro o sofrito. Sí, Ceboliño tenro. Non fagades isto na casa. Vamos primeiro a poñer un poquinho de aceite a cantar. Vale, media cebola. Porque a salsa fala na pota. Ostras, mira. Ahora, estaba louca. Avances. 1, 2, 3, guárdanos. Media cebola e un allo. Sí. Non lle quitas o allo do medio, que dis que non repites. No, lle quitas. no, non lle quito nada. Fai que che dé a gana. Pero Begoña Non, di non que... ten moito... Eso sí está grilado. Este non estaba moi grilado. Begoña di Non ten que hai problema. dúas clases de personas no mundo. Sí, hai dúas clases. As Conta. que sofrían o allo e a xente que non sofría o allo antes de botarlle a cebola. Eso non se fai. Moi mal. Eu boto- Hai que sofrir o allo. Eu boto lle primeiro a cebola. Ai, Dios mío. Eu Por boto todo favor. xunto. Mal. Porque a Pero min o que- allo... Pero non lle botas allo, entón. Xa, boto a veces en vez de allo, boto lle puerro. Bueno, pois o puerro está ben. Prefiro o puerro que o allo. Inventé, non sabía. No, si me conta perfectamente. Bueno, pero presten atención, que Mira. como ben di Roberto, hai moitas receitas da ameixas a mariñeira para de Begoña. Mira, Repite. ahora aquí hai que sofreír un chisquiño solo. Vale. Aí. Ten que quedar dourado. Un pouquiño dourado, sí. A min gustame que leve bastante cebola, Non lle choro. Non lle chorache tampouco a ameixa, Que a babosa vai cara. A babosa vai cara, pero bueno, son para estas festas tamén, Hostia, e non? nos aquí temos no que anda, aí temos un Steadicam, como non a voltas co prato, Que maravilla, Esta cámara que é unha cámara que é un arnés moi complejo, que vai un home enganchado. É Luís, Pero pero non se pode ver porque é moi complexo, moi complicado. Son Mira, varias persoas que teñen que leválo. empeza, Pasa vamos que quedou na casa e... colleu na ombra e disto. Vamos a botar o allo e depois a cebola. Bueno,
Estaban preguntando a directora que é a máis cara, a fina ou a babosa, evidentemente a fina. A fina. Sempre. Esa máis cara de todas, É a non? máis cara de todas, sí. Pero que está a directora aí. E eu considero... Onde está a directora? Que chip? Está por aquí, está leva por aquí. aquí. Vale, vale. Estame falando todo o tempo. Pero son autodidacta, Tú vas facer a salsa tradicional da Mexer Mariñeiros? Mira, eu... A que está no libro ou non? A que está no libro, sí. Vale, vale. A recopilación. Fantástico. Hai un libro, da volta. Está o libro por aquí para facer promoción. Por non. Bueno, xo conoce xente. O libro da volta aos Coprato, Eu fun facendo unha recopilación de diferentes salsas. E o que me gustou xunteino. E fixen unha miña. Estás emocionando, Begoña, Sí, estou me emocionando moito. Porque ti non colles Por que, o meu, Nadal? non colles o meu truco para picar a cebola nunca. Que é poñer gafas de mergullo. Así? Así non te choran os ollos. Estás chorando? Sí, estou É que chorando. é unha tarde moi emocionante. Estou moi emocionada con vos os dous aquí. Noite boa, unha noite preciosa, xa están a chegar a xente, Apúrense. Aí está. Apúrense que veñen os convidados. Que bravas estaban as cebolas, madre mía. Pois aí vai picando pemento. As nécoras telas controladas, non? Mira. A ver, cómo mira, nécoras. estaban vivas ou non están vivas? Piche, como se me botou fora unha? Que dices tú que non estaban vivas? Mira que se iba, se la collo, Poderás volver a poñer. Pa dentro, Juanita dentro aí. Que todo espectacular, hombre. Queres que o complete? Queres ir coa receita ou...? Como que vexes tú, que tú eres o programa teu? Bueno, pois imos facer unha cousa. Vamos a agardar un pouco pola É que o receita que de vou facer Roberto agora Vilar. necesita concentración, non pode haber ruido no plató. Vale, pois entón imos conectar agora cunha auténtica mestra da cociña como a Bea Sotelo, gañadora dunha estrela Michelin na súa etapa no restaurante da Estación de Cambre, para que nos diga como están facendo Roberto Vilar e Begoña Vázquez. Moi boa tarde, Bea. Hola, boa tarde, estou a rir de vos. E bo Nadal. Ai, como me río. Bo Nadal, que tal? Bo Nadal, Bea, que tal? A ver, Bea, como ves isto das receitas? Begoña está cunhas ameixas a mariñeira e Roberto cunhas nécoras ao sal. Nécora ao sal. Sí, estou vendo, estou me rir deles. Ríome moito. Mira, pois moi ben. De Roberto non me esperaba moito máis, xa que Moi ben, cociña, moitas cociñar gracias. non lle dá moito, non, Roberto? No, a comer sí. Mira, tú cando fas algo ao sal no forno, botaslle clara de ovo ao sal. Como? A ver, eu se quero facer unha cosa por riba, sí, métolle un pouquinho. Un viño malo. Purrela, o coñecido como purrela. Vale, vale. Son paixolillas, pero tamén cantos de taberna, non? Sí. É o noso forte. Mais o forte é o canto de taberna que as panxoliñas, pero bueno, adaptámonos. Pero nesta época que Nesta toca época é a panxoliña. é o que toca. Hai que dicir que estes amigos e amantes da música unironse precisamente por amor á arte e que eu os convidei esta tarde para que tiveramos acompañamento musical e tamén porque me dixo un paxariño que non cobran, que con que haxa papatoria e bebida, eles apúntanse. Así van de chegar hoxe, de comer e de beber. É a vida do Aquí músico. sí, habendo papatoria, estes son dos nosos. A ver, de momento de comer Nótase. hai 9 nécoras e as ameixas de Begoña. Bueno, é a sobremesa. E penso que Xulio estaba vindo, se xa deixou de pelexar cas señoras na praza, estará vindo Xulio co prato principal, non? Vai facer Xulio Home, principal. Niso quedamos, Vale. non? Entonces, Algo sí, haberá ahora sí que vamos sumar comer, entre sí, todos. A cousa está encaminhada. Bueno, pois, polo menos temos música nos minutos, seguimos coas panxoliñas do coro Xurupia, pero agora imos ver como lle foi a Alba Lea na captura nocturna da nécora e tamén do camarón, dos manxares máis prezados para esta noite boa. Samuel, temos unha tarefa importantísima e é que o noso presentador Roberto Vilar encargounos unhas nécoras para a noite boa. Conseguirémolas? Eu creo que sí, estades no sitio indicado. E o mellor uns poucos camaróns tamén. Ai, pois vamos alá, vamos a ver que pescamos. Primeiro que nada, Samuel, a nécora, animal nocturno. Come mellor de noite que de día. Donde adoita estar a nécora? A veces está no limpo, a veces na beirada, pero o máis normal é que estea na pedra. Que necesita a nécora para criar ben? E sobre todo frío, a maioría dos mariscos frío, nécora, camarón, están as aguas frías. É a forma de captura manual, con nasa. Sí, con asa, correcto. Tiramos pola tarde, deixámoslle 2 ou 3 horiñas para que coma e entre, e agora levantar. Para que a nécora pique, pide bo alimento, nada máis e nada menos. Claro, hai que botalle un peixe, cada nasa leva o seu peixe dentro, e despois a nécora entra a comer. Ten que ser unha encarnada fresquiña, como sea de onte ou así, xa non entra, xa non come. Como facedes a selección das nécoras? Que sea duriña, que non estea ovada
que dé o tamaño. A partir de aquí para arriba, todo vale. Si é máis pequeno que isto, o mar. Esta que temos aquí, por exemplo, é unha boa nécora. Bueno, casi. Podía ser un poquinho máis grande ainda. Pero aproximase a un tamaño bastante... Sí, é unha nécora boa. Estas dúas, habería que devolvelas ao mar, por que? Porque están ovadas. Isto é a hueva, sí. Aquí hai 1 millón de crías. Nun día como hoxe, 24 de decembro, cea de Noiteboa, canto podemos chegar a pagar pola nécora? Pasará fácil dos 100 en lonja. Despois no mercado, non sei o que alcanza. O porcentaje que lle metan os intermediarios, claro. Esta peza soa 10 euros por si. Por aí. Pero hai algunhas que chegan aos 100 euros. Sí, pero bueno, das de 3 pezas 1 kilo. 3, 4 pezas 1 kilo. Outro animal nocturno moi típico destas datas é o camarón. Isto é un manjar que non está para todos os bolsillos nestas épocas. Tamén está na súa tempada, non? Sí, noviembre e diciembre é época ideal para o camarón. Que atopades máis, camarón ou nécora? Bueno, nos levamos esta temporada, último este mes, máis dedicados ao camarón. O camarón dá máis cartos que a nécora habitualmente. Iso sí, un pouquiño máis fácil de capturar porque non está tanto en rocha. Moitas veces está na pedra, nas escolleras, na rompiente, según o vento, según o día, están máis complicados de coller. Para sacar 4 tens que sacalo a tocar co barco, a estar tocando coas pedras. Eu estrésome moito máis andando ao camarón que a nécora. 3 kilos de nécoras e tamén algo de camarón. Eu creo, compañeiros, que con estes dous manxares podemos volver á terra ca nosa misión máis que cumplida. Pois a misión no mar ven que cumpliu Alba Lea, pero queda a misión en terra. A misión que está o cargo Begoña Vázquez coas súas ameixas e Roberto Vilar coas súas nécoras patas para arriba do sal. As nécoras quedalle 1 minuto ahora mesmo. 1 minuto? Un minuto. Vamos botar as ameixas. Veña. Sí, vamos botar as ameixas na salsa. Mira, eu xa teño triturada. Que boa pinta, Vale. A mí non me gusta espesar con... Como se chama? Nin con fariñas, nin con nada por estilo. Espeso que a propia... Pero recórdanos a salsa. A salsa é un pouquiño de allo, sempre Sí. sofrito, un pouquiño de cebola, depois tomate natural, un pouquiño de pemento, e listo. Sí, sí. Vou meter as nécoras aí tamén. Vou meter aí. Pero está riquísima porque sabe a tomate. Gústame que sepa a tomate. Sí, un pouquiño, sí. Sepa a tomate. Eu creo que lle queda moi ben. Si llevo todo tomate, que vais a ver? Sabes que lle falta? Un pouco de picante. Un pouco Sí, de alegría. pero non hai problema. Sí, un pouco de picante. Queredes un pouco de picante? Deben picar un pouco. Sempre teño Sí? aquí. Sí. Que lle botache? Voulle botar un pouco de picante. Pero eso Chile, non será... hai un chile que ven outro día que é espectacular, que se chama pica de cullóns. En serio, Debe ser catalán, sí. Porque está moi arriba na escala de capsaicina. Isto vai ao gusto, así que a mí tamén me gusta Sí, moito. pero a xente gusta de que pica. Sabes o que fai o picante tamén? A modiño que a xente que ten na casa problemas estomacais. Realza o sabor. E listo. E ahora como lle vas botar a man? Toma. Teño que quitalas. No, con esto. A 8 ver. minutos. Atención, Aí veñen as nécoras ao forno de Roberto Vilar. Buah. A velas. A ver. Bueno, bastante ben, Moi complicado. Unha pregunta, e agora como sabes si están ou non? Ahora sábelo moi ben, serás tonto. Por o sonido. Espera, isto hai que emplatalo, ben. Aí ates, platado. Para emplatar a ver a que darlle a volta. Pero tú queres saber se está ben ou non? Claro, porque si nos quedaron pouco feitas... Poño un perejil. Xo quedou pouco feito, Roberto. Se queres fan unhas vieiras. 8 minutos aproximadamente, vale? 10 minutos, 10 minutos. Son 10 minutos, vale. Moi ben. Seguimos con Begoña Vázquez. Non era mala pregunta saber como estaban feitas, No, claro. A ver, Claro. que estaban casi, Estos fornos eléctricos. No, forno eso eléctrico. que nada que ver. Como de gas non hai. Sempre teño esa dúbida. Cando sacamos algo do forno e volvemos meter, pero se nos queda pouco feito, non reseca a comida. Se a metes e a sacas? Sí. Que va, home. Eso non. De feito, os polos, pasalos, tens que quitalo, darlle a volta, volver, non? Sí, Claro, tens que quitalo. Nada. Mira, aí vai. Mejor Mira que destes, bonitas. Oh, E aquí é unha cousa. A meixa ten que abrir e fora. e xa está. E xa está. Non... Moita xente que fai antes de tal. Non, isto fanse en 5 minutos. Botalas, deixar que abran e retirámolas xa. O sea, que a xente... Pasa que hai que ter ollo que abran todas. Mira, claro. Ese, moitas veces o problema que hai é que hai algunha máis grande que outra, hai algunha que xa está un pouco abertiña e outra que non, ves? Metes de lume aí, potencia, de lume, non, a sí, tope, non? a mí gustame así. Fantástico.
Bueno, e mentre Todo agardamos preciosa. pola nécora non nos podes preparar algo máis? Prepararei unhas vieiras. Veña, A ver, confiamos en ti, que Begoña, teño se aquí- por Roberto. Mira, estas son galegas. Toma, pero que tamaño, Vale, entón, estas son galegas. E vou Ven aquí, dar... Roberto, que vas a aprender a cociñar o No, sal. pero mira, Que está facendo? bastante ben o fixemos. Acabo de desenchufar. Estaba desenchufado. No, estaba enchufado. Ah, vale. Que desastre. Ahora, Agora vas a aprender a cociñar o sal. Vente por aquí. Non vou facer o sal. Ah, non? É un emplate que teño para despois. pero... vale. É que eu pensei que iba a ter un pouco de tempo agora entre un plato e No, outro no, pero ahora xa está, plato. xa está, que saca as Pero- miñas. Quédate quieta, quieta. pasa nada, mira, Que a miña xa sacamos está, a miña xa está. Estás seguro? Sí, que lle faltaba un minuto. Veña. Vámonos ver. Ahora non me joder, eh. Vou quitar outra, vale? Vou quitar esta. Vou quitar esta. Por que lle pasa así? Porque si funde... Begoña non está poñendo boa cara, Roberto? Deixame sí, xa verás. Que nervios. A ver. Dios, a madre que... Nécoras. A ver. Vou ir picando cebola por o tema das vieiras, eh? Hai drama aí, Roberto? Estou nervioso ahora mismo. No, non me extraña. Vamos, está cru. Está cru. Estamos a punto de perder, Roberto. Na casa non se preocupen, sempre poden ir ao xeito tradicional cocelas, como fai todo o mundo, e non poñer as nécoras o sal e o forno, vale? 12 minutos. Modificamos receita. 12. Importante, non andar abrindo e cerrando o forno, que perde temperatura, Pero moita vale? temperatura. Nin desenchufalo. Volvemos Tiña que con haber Begoña. posto, Begoña, tiña que haber posto 250, estaba a 200. No, pero Sí. tú, Roberto, ides flipar coa receita das nécoras, tiño Bueno, perfectamente pero controlada. vamos a dar un voto de confianza. Sí. E vamos a deixar esos 12 minutos a ver o que pasa. sí, se leva De tres mentres, votos. 12 a partir de ahora. de mentres, mira, a ameixa xa está. Abre, vemos que é unha boa ameixa porque ten a carne toda, ten a concha sí, e ten a carne toda chea. Que pintazo. E iso é importante. Tú queres Vamos que- a poñer aquí, Aí está ben. aí está ben. Se as queredes probar, podedes ir Xa vai o catando. jalopín. Tú queres querer que hai xente que molla o pan aquí, nas? Mira, faltalle pan. Andaba unha señora antes a que andaba vestida de anxo. É Traía verdade, un pan. pero levaba unha boa rosca de pan. Levaba unha boa rosca, sí. O mío están faltas de sal. É un... Que pinta, viron que pinta ten a... Como Mira. cociña esta muller, eh? Vamos alá. A ver. Home, queima. Ahora pica. Mirad Vale. que vieiras bonitas teño. Imos Mira. coas vieiras, un pouco Vamos de coas auga para vieiras. Roberto Vilar. Vamos a botar aí... Vende cebola, unha media cebola. Vende cebola. Pero está o Receita aceite, sinxela. o aceite está algo frío. Pero non pasa nada que se vai a cantar agora. Ten o lume o 6, vale? O ve. É o vosto. Como... de verdad. Sí, sí. Queimei un bizo, eh? Non podo morrer hoxe. Quedo moito máis tranquilo. Mira, vamos a falar un poquinho da vieira. Veña. Pois non vamos rifar. Venga, llega. Sí, ¿no? Esta non é. E esta é. Por qué? Mira, que diferencia, eh? Mira. É moito máis plana esa. Esta é moito máis plana, moito máis blanca. Mira, A que non é. mira. Os riscos que ten. Aquí notase moi ben cando vai facendo o crecemento. Non? E non ves, é unha concha nada que ver. Unha Pero ca logo. outra. Esta é galega. Esta é a galega, sí. Bueno, para mí a clave sería este interior, ¿no? Este interior, este cor pardo, así que ten. Porque a outra é blanca total. A outra é blanca total, sí, pois o sabor non ten nada que ver, evidentemente. E pois, se lle tocamos a carne, esta é moito máis suave e esta queda moito máis apagada. Mira. É Unha pena preciosa. que non haxa cantidad de produto, verdad? Sí, é unha pena, a verdad que sí. É unha pena, unha pena. Pero Eso bueno, non eu ten que sempre... ver que é a vieira do Pacífico. A vieira do Pacífico é máis pequena. É moi parecida ao que pode ser Eso ven de unha Chile, volandeira. ¿o qué? ¿En qué De momento Chile, a competición sí. de cociña Chile. entre Begoña y Roberto Vilar se converteu en Juan remexendo a cebola? A vida é así. De chocai. A vida é moi así. Bueno, esa temola aí, vamos a botar o tomate, porque tiña todo preparado para despois, pero bueno, mira. Tomate triturado, vale? Non pasa nada tampouco, eh? Viño blanco, tamén. Tiña que estar a cebola moito máis pochada. Coitei outro día un grandísimo chef galego que Vou te dixo dicir que... unha cousa, eu traigo un cambiazo aquí. Ves? Ah, sí, pero con que Ah, descaro, sí. ademais, eh? É bueno poñer a quentar, Vale. porque é interesante sempre botarlle xa a salsa quente ás vieiras. Vamos a lavar un pouquiño, vamos a facer estas. Pero poñencho aquí, Begoña. Sí, pono, gracias. Vale, de nada. Era máis eficaz que cañotas, eh? Bueno, tampouco fai falta moito. Se alguén sabe canto tempo son as nécoras, que chame, por favor. Entonces, lavámolas un pouquiño.
e vamos lle botar esta salsiña que xa temos preparada. É guai eso, que quede quente, porque así vamos a apuralas moito máis no forno. Non nos vai facer falta tanto tempo. Oh, que pinta, Explíconos, Begoña, a diferencia entre a vieira galega e a que é de fora. Sí que é certo que moitas veces a que é de fora é máis barata. É máis barata, sí, home, claro. Pero ti optas por, en vez de comer tres, mellor comer dúas. Eu prefiro sempre menos cantidad, pero mellor calidad. As poucas veces que as comes, merece a pena. Tamén é certo. Ao final, que te vas a gastar? 15-20 euros máis? Sí. Se é unha cena de Nadal. Pero non ten nada que ver o sabor. No, o sabor nada. Tamén as podes comer en febreiro, que non pasa nada. Podes comerlas cando queiras. Se as hai. Sí, menos as nécoras que non as podes comer nunca porque non acaban de facerse nunca. Madre que me parió. Bueno, ano que ven. Non vamos ter nécoras, eso. Que boa pinta ten un mexux, Este é moi sinxelo de facer. Que pasa? Que leva tempo. A cebola ten que estar hora e media, 2 horas. Hora e media? Sí, eu deixo moi lentiña hora e media. Xa vas probar agora, porque é como se fora moi... Encontras ese cachiños, pero non é aí... Vale. Que non che estropean. Eu, por exemplo, non lle vou botar xamón neste caso. Vale? Pois tamén. Entón, o único que vou facer... Iso sí que me gusta. Porque ao final lle resta sabor a vieira, non? Sí, eu creo que sí. Neste caso non lle fai falta. Bótalle xamón ás nécoras, a ver que tal. Mira. Aí vai. E pan rallado, non? É un pouquiño de pan rallado. Sí, eu botolle un pouquiño de pan rallado. Aí, a ver se me collen no cacharro este. Fanse un pouquiño tempo, vale. Isto sí que son 8 minutiños a uns 200 grados. 8 minutos, 200 graus. Te las listas? Espera, que vou liberar o forno. 8, está temperado o forno. Roberto, hai outro forno aquí. Aí que eu teño un bo. Non está centrado, xe Roberto non está centrado. Aquí van, mira. Veña. Vamos a meter para dentro. 8 minutos, 200 grados. 8 minutos, 200 grados, Fantástico. Sí. Queda perfecta. Que tal as ameixas? Estaban ricas? Bueno, é impresionante, de verdad. Teño que felicitar a Begoña porque están impresionantes. A ver. A salsa, a propia ameixa é riquísima. Riquísima a carne. Sabes o que ten? Que te parió. Está contrastada 20 anos. Esta receita? Fun collendo de varios sitios así nos que traballei. Entonces dixen, bueno, pues isto gústame desto, isto gústame desto, isto gústame desto. E o que fixen foi Como vai isto? Controlado? Chegas a punto? Sí. A punto para probar a nécora. Pintón! Receita gañadora, E a primeira, non vou quedar moitas voltas. Está moi, que ainda non se pode probar. Espera, vou mirar a ver se está ben agora. A ver, mira por aí. Cantos foron? Cantos minutos? 8? Raquel, por que levas lentes? A ver outra vez. Levo lentes porque estou enfocada. Eu cando teño que estar enfocada en algo e preciso os 5 sentidos, poño os lentes, vale? Son como Clark Kent e Superman. Vale. Bueno, temos unha misión importantísima de hoxe. Perdona, Raquel. Ahora están. Mira a carne blanca. Está por aquí cociñado. Podemos lle dar un aprobado. Tiña que salir así a primeira, verdad? Espectacular. Vale, veña. Retomamos. Cantos minutos, Roberto Vilar? A ver, realmente son 8 minutos, pero tenemos pouca potencia de forno. Está ben. ¿Verdad? É verdade ou non, que son 8 minutos? Sí, son 8 Pero a minutos, 200, entón. A 250. 250. Nos poñamos a 200, ahora en serio. Sí. 200. Esto funciona, Matemática. Arrasa. 8 minutos ou 9 a 250. É que houve problemas aquí, perdón, Raquel. Xa estiven supervisando un pouco. Vale, pero o marisco ten boa pinta, non? Isto é espectacular. Sí, de maravilla, Os convidados van quedar contentos. A ver, hai que deixar algo para a cea, non empecedes, xa vos lo digo. Tamén tiñeu apuro. Está buenísima. Non collades máis, que temos moita xentiña hoxe a cear. Pero que traes aí, Raquel? Vale, o marisco vexo que está, pero que Xulio ainda non chega. Precisaremos un prato principal. Eu xa me puxen nerviosa, Juan. Tiven que acudir ás... Bueno, sí, claro, que estas situacións así inesperadas acudín ás altas esferas, vale? As altas esferas é a miña nai. Chamei a miña nai e isto só é para situacións de emerxencia, pero pedinte unha receita que foi pasando de xeración en xeración na miña familia. Sí. E isto vai ser un triunfo total. E que arrasamos con isto, Mira, aquí a teño. Mira, manuscrita, Mira, a letra da miña tía Carme. Tía, un biquiño, aí a temos. Polo do país recheo. Con isto arrasamos, Robert. Bueno, si vende a Ainda nunca fixen, Eu non a fixen. Fixo a miña avó, a miña nai, a miña tía, pero eu penso que con isto... Pero que non vai cociñar? Ti máis eu. Como ti máis eu? Home, claro. Perdona, Logo ensiñou con Bego, se ven Xulio, entendo que ti máis eu tenemos que ter unha proposta. Aquí temos a proposta. Polo recheo. E tú queres... Polo do país recheo. Tú queres creer que lle faltan 2 minutos? Aquí xa estamos. Para ti parece normal. Vale, pois deixámoste 2 minutos máis, veña. Dámosle 2 minutos máis a Roberto Vilar e imos ver como lles vai Antonio Mosquera e Ana de Chapa na procura desa aldea iluminada na zona de Silleda. Contanos, Antonio.
Pero non me tiene que comentar en directo. Que non estamos dando paso aquí. Aquí vemos que hai máquinas que axudan, pero aínda así segue ser un proceso prácticamente enteiro artesanal. Sí, no, lo principal, la característica nuestra del trabajo monástico es que sea un trabajo manual. E unha vez temos as formas, xa pasamos ás bandexas. Efectivamente. Las colocamos hasta llenarlas y algunas que llevan pues estas como la guinda o las pizcas de chocolate, pues se va rellenando y una vez que ya se tiene todo, se pintan con huevo y ya las meteríamos al horno para cocer. Un leva conta de cantas pastas sacades aquí ao longo do ano ou é mellor non contalas? Es mejor no contarlas porque entre las que se comen los monjes y las que se venden no salimos a cuenta. Ou sexa, que de vez en cando, segundo indes facendo, algunha vai desaparecendo. Pero solo las que se rompen, solo las que se rompen. Ah, vale. Muchas veces se rompen más de las que envasamos. Co seu permiso, Fray Daniel María, eu casi que quería probalas. Claro, hombre, pero ya lo dice el adagio monástico, a la mística y a la mástica. Esto está boísimo. Empaquetasme un par de caixas? Sí, hombre, claro. Veña, xa temos para a noite boa. Espectacular, sabor e tradición, e merece a pena acercarse aí ao Seira ou a algún mosteiro, algún convento que teñades cerca seguramente, e mercar eses doces tradicionais que levan receitas de tantos anos, merece a pena. Ahora, en serio, que estuvemos un pouco de vacile, pero esta receita funciona, colledes a nécora, sal por abaixo, sal gorda, sal por arriba, 8, 9 ou 10 minutos no forno a 250 e salen espectaculares. Hai que quitarlle o exceso de sal despois, vale? Quitarlle o exceso de sal porque senón vedes que pode quedar un pouco de sal por aí pegado e é desagradable o sal notalo así na boca, vale? Pero quitadeslle cun pano o sal e quedades unha receta que quedades como reyes. Que vos sale mal, botades má culpa a mí dicindo no, que yo vimos a facer a Roberto Vilar pola tarde no quen anda aí, e listo. Pero prepárense, porque agora ven o peor. Ahora ven o peor. ¿Cómo que peor? ¿Qué diste ahora? ¿Peor de qué? Estamos en el sitio. Sí. Pues ahora tranquilidad, Vale. Porque... Estamos tranquilos. Benvidos ao quen anda aí quen anda co prato. Vale, hoxe vanse enfrentar dúas receitas tradicionais de Nadal. Por unha parte, Xulio, moi boa tarde, Xulio, que tal? Moi ben. Bo Nadal. Bacallao con coliflor. Un clásico. Bueno, cun matiz. Que matiz? Vou dar unha voltiña. Non vamos a facer só cocido. Vamos a facer un bacallao biscaína. Vale. Despois vamos a facer unha coliflor que vamos a escocer e vamos a Porque o tradicional que entón? O bacallao cocido con pataca e coliflor. É unha hallada. Joba, é tristeza. Claro. Hallada que se vai... Unha Eso para a noite vai moi ben, Sí. Eso para a noite... A medianoite repite. Espectacular. Vale, por unha parte, Xulio, bacallao con coliflor e por outro lado, Raquel Atanes, a chef executiva, ca súa receita da súa tía. A receita é familiar. O que pasa é que está manuscrita pola miña tía, pero isto xa o fixo a miña avoa, a miña nai. O que pasa é que, claro, vaise desgastando. Como se chama a receta, o nome? Chámase, aquí o teñen, Polo do País Recheo. Mira a libreta. Mira a libreta, isto xa ten vida, Isto ten vida. Polo do País Recheo, con todos os ingredientes, con toda a elaboración. Teño que seguir paso a paso isto. Isto é alquimia, que precisamos? Que vexo hai moitas cousas. Pois ves moitas cousas porque, claro, un polo ten que ser un polo de 2 quiliños como pouco, así como con capacidade, porque hai que rechealo despois, vale? Empezaremos co recheo. ¿Qué pasa, Juan? No, sigue más perfecto. Céntrate, Juan. ¿Tonto qué? Claro, es que sí. Pero te rías de rapaz, hombre. Receita tradicional. Claro, castigado. Aguántate aí un pouco. Pensa aí o que estás a facer. A señora non ten nin idea de cociñar, está facendo o que pode. Estou salvando a situación. Un polo. E para o recheo precisamos paté de ave, preferiblemente, pasas, manteiga, nata, unha pizca de sal, maza, teremos que mesturalo todo aquí. Isto por recheo? Sí. Despois isto, metes dentro do polo e xa verás, porque queda como cocidañado, pero xugoso, crocante por fora. É espectacular, Se non saben que facer esta noite a estas alturas, se queren sorprender, de verdade que esta é unha receita para quedar... Veña, Juan, típote aí o recheo, mira. É importante que a quen lle vai tocar facer o recheo, pero bueno. Mira, tes que botar o paté a nata, Axúdalle, Xulio. as pasas A manteiga me dá que non é por recheo. e mesturalo todo mentre eu corto en anaquiños A mí amasado. parecíamos mismo. Pareceme que a min que a manteiga non debe ser por recheo. No, eu creo que non, Eu creo que Non, a para botarlle manteiga ao non é polo, para o recheo, tes razón. O paté sí, non? O paté, a nata e as pasas sí, e a mazá tamén, que Canto a lle boto, chef? Botalle todo. Veña. Non lle chores o recheo, non lle chores. Mira, estou Hai botando. tamén moi tradicional que haberá moitas casas que ahora mismo que estén xa a esta hora facendo o capón. Claro. O capón de Vilalba, o galo de Vila de Xa deberían ter. o galo de Vila de Cruces. Eu fixen un ano o capón, o galo, fixen o galo de Vila de Cruces e quedoume duro.
Fíxechelo pouco tempo. Apureime de temperatura. 6-7 horas, no Era un forno. capón. 6-7 horas. Ben. Era Ovalo, un... é un Cheo por él. Así? Creo que sí. Vilaro, ese foi outro. Sí, sí. Tamén me quedou mal. Tamén lle quedou Bueno, duro. pero non foi culpa mía. Quedou moi Bueno. seco tamén. Ti vas mesturando todo, non? Veña, van mesturando aquí Veña, os ingredientes pasa, para recheo. Vamos sí. con Veña, Xulio. pues eu vou coller. Vamos con Vale, Xulio y de de bacallau. Veña, Mira. Xulio. Moi doado, super doado de facer. Mira, vamos a empezar primeiro por meter o bacallau no forno. De salgado, De salgado. Temos aquí, vamos a botar un poquillo de aceite aquí na placa. Tú sueles cociñar na placa ou en... A mí gustame na A mí placa, tamén, sí. a mí non. Entón, colocámolo así. Sempre a pel abaixo, non? Sempre a pel. A mí a pel para baixo porque non me importa que se agarre a pel. Vale, a Sí, pel... claro, que se che pegue non pasa claro, nada. a mí non me importa que se pegue. Entón, vamos a facer para 5, porque meu cuñado igual non ven, entón deixámoslo así. Os cuñados sempre fallan. Apártense das casas os cuñados, por Sí, favor. sí, Que vergüenza sí, isto, sí. hombre. Venga, hombre, Sí, sí. vai ao Habría que- restaurante. Entón eu vou poñer o forno a 250 graus e tamén 8 ou 9 minutos. A vas facer primeiro o bacallau? Sí, isto metémolo no... Porque despois Vale, termino vale. ca salsiña. Está che sal? Vale. No, está desalgado. Ah, claro. Claro, está desalgado. Por favor. Entón, eso. Sal. 8 ou 9 Sales chalaos minutos. co sal. Claro. Mira, entón, a biscaína é unha salsa super sinxela de facer. Mira, vamos a botar aí. Aceite. Vale. A ver se me deixastes por aquí algún... O sea, a diente de salsa é allo. para o bacallau e a coliflor, para todo. En vez da allada. No, é para o bacallau só. A coliflor vamos a dar un toquiño diferente. Vale, vale. Non se tedes un allo vos aí. O que teña problemas. Un dente de allo. A ver, non nos estresar ahora mismo. Estades co recheo. Non nos... Isto que é? Temos unha pequena... Vomitou o gato. Home, non está Tranquilo, cociñado ainda. paté de habas con pasas. Paté de habas. Pero No, igual a tiñamos que deixar unhas pasas para despois. As pasas non o licor, As noces son Juan. por recheo. O licor. Como? Non me enterei. As noces son por recheo. Penso que non, No, Madre mía. Vámonos de aquí. Xulio, a ver, Armouse a Belén, vizcaína, como é? A vizcaína, mira. A vizcaína. Un dentes de allo que os botamos, un dente de allo que os botamos enteiro. Si prenda aí este. E poñemos neste aí. A tope. Botamos o dente de allo enteiro porque despois isto vai todo triturado, A tope. Que chorro. Aí, na B. A ver, a tope. Ve a tope. Aqueles dous están pasando. Mira, a cebola cortámola así en trozos. Pero cales son os ingredientes da vizcaína, básicos? Simplemente Así allo, non debe cebola, ser, Juan. aceite de oliva e carne de pimento choriceiro, que temos aquí. Carne de pimento choriceiro, Claro, que eso lle dá un toque Eso sube para facer arroces a veces. Buah, porque lle dá un toque buenísimo. Carne de pimento choriceiro, pos arroces, toque brutal. Os arroces para fideuá, podes sustituir o tomate triturado. Eses froitos secos que temos aí, eses quicos, esas pipas, esas abelás, vamos a utilizar primeiro para saltear a coliflor, despois de escaldala, e despois para decorar por riba o noso bacallau para que teña un toque crocante. Canto tempo leva a coliflor para cocela? Mira, vamos a cocer solo 2 ou 3 minutos. Ah, sí? Porque vamos a sacar o cañoto e vamos a separar as flores. Queres sacar as flores, ti? Sí, o fago Vai sin sacando as problema, flores. Sin cañoto, vale? O cañoto guardámoslo para O cañotas ven despois. Cañotas ni está ni se lle espera. No, eu quito así, isto a flor, no? Sí, pero máis cativa. Mira, unha cousiña así. Quitámola. Menos aínda. Eso é. Vale. E va rompendo así. Solo a flor. Vale, sí, porque así vamos, así queda máis bonito. Vino claro. Vino claro. Es un alumno moi aventaxado, Vino claro. Que non como os outros. Solo a flor, porque o canoto, no. Home, Xulio, estamos aquí facendo o que podemos, amigo. Bueno, está todo controlado Venga, xa, está todo controlado. Sí? Encantes Pouco aí de a nata. nata e toda. Integra, sí, dalle. E integra vale. todo ben para que colla corpo, vale? Que non pode estar moi líquido. Ala, aí Corpo vou. disque. A ver. Eso está xa. Bueno, esto ten Estamos niso, isto xa vai collendo forma. De que vos ríades antes? O que río último, Mira que rí pinta. mellor. Eso, sabes que parece? Madre mía, eso de lo meter dentro do polo. Sí, Sí, agora, a mí o que me preocupa agora. é, pero por onde? Queres saber por onde? Pois, escoita, hai dous sitios, pola gorxa ou polo que non é a gorxa. Pois vai ser polo que non é a gorxa. O que pasa é que eu se veixo moi líquido, botasterlle bastante nata, non? Canto che marcaba a receita? A ver, Aquí había a receita 200 gramos. marcaba exactamente 50 mililitros. Pero a receita xa de tua Eu tía... vou polo libro, Xa de tua tía solían poñer, xa vas vendo ti. Bueno, claro, non, eu pedí un manuscrita para que non eu haxa... escurriría, Escurre, Sí, Juan. Claro, Venga, non lle botes vale. líquido no. Non lle botes Teño que líquido, abrir porque eu senón- aquí. Nos recheos non debe haber líquido. Claro, eso vai rezumar. Teño Tiña que que ser abrir a idea da tua tía supoño que sería unha pasta, Raquel? Sí, ai, espera. Eso é. Sabes que me gusta a mí Madre mía, botar, sabes que me gusta a mí botar Oye, o a polo mí dentro? isto- Que? Cando vai ao forno, touciño. Claro, sí, o porco vai moi ben, a grasa del Touciño. porco vai moi ben, Sí, sí. incluso por fora, Cacho de touciño. A ver, un pouco de respeto. Raquel está pasando los peores momentos de su vida agora Sí, mismo. bueno. Xa digo Pero sin embargo está que sí. guapísima. Disculpa, eso é, pois é herencia familiar, Raquel. Pero sabes que pasa? Que eu sempre chego á mesa posta.
Eu non sabía... Ai. Eu metería de todo, Porque despois entendo que na receita pon que tedes que atar, verdad? Sí, ahora hai que atar, No, sí. coser non, como vas coser? No, pero eso xa veo un anestesista. Está me dando noxo de verdade. Vamos ir cortando a corda. A ver, tranquila, Raquel, xa me encargo eu. Tranquila. A ver, Vai con Raquel, axúdache aí. Vamos a ver. Ai. Esto no paga na casa. Ou polo Que menos queda así. rico, Polo que menos queda así. rico, de verdad que sí. Tú cando metes o polo no forno, aínda que non siña esta receita, na pel botaslle algo? Eu no. Nada? No, un poquinho de sal. Eu non lle boto nada máis, no. Porque De feito, a grasiña que ten, para que estes quede crujiente. os ser polos do país teñen grasiña debaixo da pel, entón xa che... No, he dicho, que nos vamos simplemente botar sal tamén, Sí. Vale, eu non lle botaría máis, Juan? No, non lle botes máis. Xa ben. Vas a ver ti como é a vomitar. receita. Vai rezumar. A Vale, ver, agora, queres que volva por a teo? fora hai que darlle un pouquiño con brandy que sobrou. Sí, Dalle con sí, pero- licor. Ese, sí. Claro, por nós por fora botamos un pouco de brandy. Eso é. Hai que untalo, non? Sí, dalle. Madre mía. Eso hai unhas brochas, Madre mía. Sí, pero las temos aquí. Pero mira, Seguro mira, que por non, fora veña. bótelle así. Así, regamos. Ala, Vale, venga, eso deixos, é. vamos a Fabuloso, vestir. agora No, hai é o que momento de atar, atar, hai que voy a atar, atar. voy a Veña, atar. isto ten que estar No, así. que vas a atar, que non quero que salte correndo. Vamos A a ver. sacar de aí, saca esa bandeja de aí. Vamos. Que vamos Así a me empezar, gusta entre mira, todos, o verdadeiro mira. espírito do Nadal. Mira, vamos a empezar polas alas, vámonos a poñer este Vale. así, Está te vendo tú a ti ahora mismo. Agardo Está que botando non, un pouco por pero fora esto, non. non? Como se chama? Madre mía. Carmen. Mira, Carmen. Perdón. Tens que perdonar, Carmen. Mira, vámonos a atar. Non está ben, Raquel, está Non estou atravesando, ben, sí, está sí. atravesando un Juan? dos peores momentos da súa vida e bueno, isto colleu uno ahora mismo así. Pasou. E a veces estás mellor, a veces peor, pero E bueno. agora estou peor. Que sí. queres? Ahora está... Carmen, tranquila, esto vai quedar de vicio. Mira. Seguro que sí, eu atamos ya- confío, veña. Atamos as alas. Iso. Ala. Vale, así se nos queda tenso por aquí. Claro. Xulio, Así, esa é a punta. Porque vas a atender a Tens que lle sacar todo eso, a outra chamada. que? Sí, porque falábamos antes dos cuñaos, creo que era o Padre Patiño que falaba dos cuñaos. Sí, Sí, porque hoxe é o día, non? Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Caíme, cuñado. Oli! Oli, que tal? Bo Nadal aos 4. Teu Bo cuñado, Nadal. por que teu cuñado? O meu cuñado porque estamos casados con dúas irmás. Pero como fixestes eso? Vamos, porque... Ah, doblemente cuñado. Que chocou tel. Pero non vos conocíades antes, vos? Sí, xa. Vos conocíamos antes e casastes con dúas irmás? Anda. Ai, que Conocémonos Moito. desde que somos rapaces. Moito invertimos, Sí, empeñouse sendo pariente meu, e a única maneira que tocou foi casándose ca irmá da miña muller. Pero, Así foi. e ceades xuntos hoxe ou en casas distintas? No, xuntos. No, ceamos xuntos. Estou vendo que está facendo coliflor con bacallao. Sí. Non traiga... Sí. A vizcaína. Non lle gusta nada. Pero hoxe cociñas ti? Non lo tolero. Sí, cociñamos todos, sí. Facemos ali... O bonito é eso, é cociñar. Sí, todos menos meu cuñado, que él dirige, claro. Non ten pinta de cociñar, Oli, No, Ti no. cociñas, Oli? É un bo cuñado. Eu axudo. Oli dis que é un bo cuñado. É un bo cuñado, sí. E Xulio é bo cuñado é destes de que todo sabe, todo entende. No, ese é él. No, é un cuñado maravilloso. Vas veres como cociña e imaginado o sufrido que é ser cuñado dele. Chegar Home, a un casa chollo, e- claro, eso sí. É maravilloso, é verdad que non podo falar mal dele. Pero bueno, algunhas veces Ui. temos anécdotas, claro. Vai ser todo maravilla, pero bueno, en general ainda temos unha plaza de cuñado máis por se vos queredes apuntar. Hai Temos unha irmá solteira. unha vacante de Hai unha cuñado, hai solteira. unha vacante. Bueno, cuñado, vémonos ahora en breve. Pois veña, espabila que temos que comer o queixo a casa de García. Pero deixanos un anaquiño que íamos regular que a nosa receita está nos botando unha man, vale, Oli? Apiádate de nós nun día como o de hoxe e agora cho mandamos para aí, vale? Vale, deixo-vos todo o tempo que faga falta. Iso. Oli, despois do plato xa vou, vale? Acabo esto, despois Correcto. teño... Que despois venga votos con prato. Pluriempleado. Claro, Pluriempleado, hoxe ten... Bueno, pero xa é unha tarde de cociña. Sí. Xa é unha tarde de cociña. Hombre, Aquí entre todo todos. Galicia. Toda Galicia está nas cociñas hoxe. Bueno, ahora tens Gracias, que- Oli. Mico. Micoli. Chao, Oli. Bo O Nadal, hai que darlle con sal. Precisamos un chisquiño de sal. Teño eu. Tes? Pois veña, préstanos un pouquiño que hai que Sal, sabes que é unha sazonar. cousa blanca. Sí, aí chego. Metede no forno, Temos que un non se por pouquiño fai, de licor por Veña. fora e agora o forno. Atanes. Aviso, o forno ten que estar a 140 graus unha horiña e logo subimos un pouquiño para que quede crocante por fora, vale? Aquí está, polo do país Así, sin medo, recheo, Juan. espectacular. Confíen que vai quedar rico. Confía en min. Vai Sí, sí. quedar rico. Imos calar bocas esta tarde. Sí, Isto sí. é fantástico. Xulio non vai mal, non? No, eu estou puxando a cebola moi Ten o bacallao ali no forno. xa Meteu o teño isto bacallao aquí. no forno. Vamos O prender bacallao aquí. solo con un pouco de aceite por encima, nada máis. Eso, Metelo no forno. que xa vou sacar, Sí.
Todo o tempo a traza. Pois mentres se fan o polo e o bacallao, imos ver que van cear esta noite os galegos e as galegas, porque moitos tiran dos clásicos. Quen cociña en Noiteboa? Pois Carmen. Carmen, que lle fas ti aos teus de cea de Noiteboa? Almejas e langostinos e despois algo de carne, un rollo de carne ou algo así. Bacalao tamén, día. Ah, vale. 7 platos, si queres, metemos aí. Podemos meter bacallao e despois cabritas, despois o capón. Vai ser moito, máis que nos empachemos. Que cenas ti en Noiteboa? Ai, contalla a bella. Non sei porque imos de invitados. Non sabe. Ai, a vostede non leva nada. Ai, eu non. Comer e beber é máis nada. Así dá justo, e veu contigo tamén, Entre cabrito, capón e bacallao, que prefires? Bacalao. Capón, desde logo, non. E logo? É logo, porque non estou cheo del. Nos ahora na casa hai 20 ou 30 polos. Bacallao? Bacalao tampouco. Eu collo bacalao, porque a mí o cabrito non me gusta. Preparando ben está moi bo. E vostede sabe cociñar o cabrito? No. Vale, ben. Pois mira que un bo cabrito en Noiteboa xa se paga ben tamén, Ah, sí, pero por eso hai que ter. Canto presupuesto temos para a cena de Noiteboa? A ver. Ese día de ver, despois tírase según se vai podendo. Pero está ben, hai que festexar, non? Home, claro. Marisco non toma? En ocasións. Se me poñen diante tamén me vai ben, o marisco, Unhas almejas ao millor, unhas vieiras, algún marisco, unhas centolas. O que máis me sabe, mesclo. Tío, o que me parece é que comes todo o marisco e despois o resto que sea o que queira. É que esas cousas non poden faltar.